Bueno, pois certamente hoxe, co anuncio por parte de Joaquín Almunia do plan de recapitalización e o plan de reestruturación de Nova Galicia Banco, estamos alá onde sabíamos que íbamos a estar e onde desgraciadamente non queríamos estar, e se poñen en evidencia as consecuencias sociais e laborais do rescate bancario que negociou no seu día o goberno do Partido Popular con Mariano Rajoy á cabeza coa Unión Europea, non? Nos anticipándonos ao que iba a ser un duro axuste e unhas duras consecuencias sociais deste rescate, solicitamos unha reunión coa Comisión Europea, que ao fin e ao cabo se nos facía ver que era responsable das consecuencias sociais deste recorte, unha reunión que mantivemos este luns día 26, unha reunión que mantivemos despois dunha xornada de traballo pola mañá no Parlamento Europeo coa deputada do BNG Ana Miranda, e pola tarde unha reunión co Comité de Axuda aos Estados, concretamente cos técnicos que levan a banca, e o caso de Nova Galicia Banco, co xefe da Dirección Xeral da Competencia, Alberto Baquiega. E hoxe, con ese anuncio por parte de Joaquín Almunia, sabemos e sae público as consecuencias sociolaborais dese rescate bancario, non? Por unha parte, será o conxunto da cidadanía quen teña que asumir a mala xestión dos directivos das caixas de aforros galegas. Estamos ante unha socialización das perdas das entidades e unha futura privatización dos beneficios, porque o que se anuncia é que esa entidade, a Nova Galicia Banco, que a entidade resultante das caixas de aforros, será privatizada para beneficio exclusivo dun grupo bancario seguramente español, e, polo tanto, os únicos beneficiados reais deste rescate serán os futuros accionistas da entidade que se faga con Nova Galicia Banco, porque Galiza vai a perder a súa entidade financiera, non? Por unha parte, están falando de milleiros de despedimentos, milleiros de persoas van a perder o seu posto de traballo ante unha reconversión salvaxe. Por parte do Goberno Central se nos quiso facer ver nos últimos meses que esta reconversión impulsada por Bruxelas obligaba a que fose no primeiro trimestre de 2013 e que, ademais, a reconversión fose aplicando a reforma laboral. Certamente, nesa reunión que tivemos en Bruxelas, nos insistimos moito en intentar minimizar o impacto laboral e insistimos moito en conseguir un maior plazo que ese primeiro trimestre de 2013 para poder afrontar ese proceso de reestruturación para que sexa o menos traumático posible. Hoxe, Joaquín Almunia anunciou que o plazo que dá Bruxelas son 5 anos e, polo tanto, nese senso, está o balón no aleiro do Goberno Central, non? Por outra parte, ante ese anuncio de que Bruxelas impuña a reforma laboral na negociación, pois o certo é que tamén hoxe o comisario Joaquín Almunia e na reunión do outro día quedou claro que Bruxelas non pon límites a esa negociación. Polo tanto, a negociación, quen pode poñer límites é o Goberno do Estado. Novamente, insisto en que a pelota está nos homes de negro, que realmente son Luís de Guindos e Mariano Rajoy, dende o punto de vista laboral, e, polo tanto, teremos unha negociación que, sin dúda, vai a ser dura, e ante un proceso que ou hai unha negociación en condicións ou vai a ser realmente conflitivo, non? Por outra parte, este proceso de socialización das perdas vai a ter tamén máis consecuencias sociais. A antiga obra social das caixas de aforros era a maior inversora en materia social e cultural en Galiza, só por detrás das administracións públicas, non? En estes momentos, a Caixa de Aforros vai a perder a súa participación accionarial no banco froito deste proceso de recapitalización e, polo tanto, está chamada a desaparecer, o que vai ter consecuencias inmediatas e graves para o conxunto da cidadanía, non? Por outra parte, un dos argumentos que utilizamos en Bruxelas e nos que insistimos era que Nova Galicia Banco estaba presente en solitario en 86 concellos do rural, favorecendo a inserción financiera dunha parte importante da poboación. O que queda claro tamén ao fío deste rescate é que esas oficinas seguramente serán pechadas e serán das primeiras en pechar en base a estritos criterios de rentabilidade, pensando no futuro comprador, que será un gran banco. Polo tanto, unha das consecuencias deste rescate non deixa de ser que unha parte da poboación galega que vai a pagar como o resto do seu peto, cos seus impostos, ese rescate, aínda por riba, vai a quedar sin servicios financieros. Por outra parte, os pequenos aforradores que teñen débeda subordinada, que se viron atrapados na débeda subordinada en participacións preferentes e obrigas subordinadas, tamén van ter que asumir unha quita, polo tanto, van a perder, sin dúda, unha parte dos seus aforros. E, polo tanto, estamos falando de que este país vai a perder unha entidade que hoxe representa o 10% do Producto Interior Bruto da economía galega. Polo tanto, hoxe estamos ante un mal día, e estamos ante un mal día froito
dun rescate bancario mal negociado por parte do goberno do Partido Popular. Bueno, e por último, consideramos insultante a intervención que tivo hoxe Alberto Núñez Feijóo na sesión de investidura na Cámara Galega. A única referencia a este proceso malla o custe social e laboral foi para os empresarios amigos do Partido Popular que entraron na entidade dun xeito opaco co único ánimo de ter unha situación de privilexio na futura privatización. É de destacar que con todo o impacto laboral deste proceso de recapitalización, do punto de vista laboral, con milleiros de despedimentos de traballadores e traballadoras, para os pequenos aforradores con débeda subordinada, a desaparición da obra social, a desaparición de servizos financeiros para unha parte importante da sociedade galega e, en definitiva, a desaparición do que queda das caixas de aforros galegas que serán vendidas a un banco, Feijóo só se preocupou dos seus empresarios amigos que pode que perdan unha parte do capital que arriscaron conscientemente. En ese sentido, nos parece insultante e hai que lembrar que o único que fixo Feijóo do punto de vista económico na anterior legislatura foi forzar unha mal chamada fusión das caixas e que este é o único froito real en termos económicos da xestión de Alberto Núñez Feijóo en todo este proceso de crisis.